Boas tardes, estamos todos e todas presentes, polo tanto damos inicio a esta sesión plenaria ordinaria que terá como primeiro punto na orde do día a aprobación do ditame da proposta da segunda fase. As actas anteriores, que sempre se me esquecen, moi atento o secretario, non fago a proba, a ver se está atento, é casual, podo asegurárvolo, do 29 de maio do 25 e do 25 de xuño do 25. Pasamos agora á orde do día e ese primeiro punto que é a aprobación do ditame da proposta da segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal pos-edicional 2/2025. Esa mellora na obra de drenaxe nun camiño na Galiña, que se explicou xa o outro día, ao final é unha ponte que estaba nun estado moi deteriorado, unha ponte que ademais non ten a capacidade hoxe por hoxe de poder albergar a maquinaria pesada que está transitando por ela, e nese sentido era un proxecto que tiñamos aí, viñeron estes fondos adicionais, que son de alrededor de 21.000 euros, estamos falando dunha actuación de 30.000 euros para que nos ubiquemos, pasa por encima do rego de Cotovil e vai dar a moitos montes no cal teñen intereses distintos veciños e veciñas, de aí a demanda que nos trasladaron é que hoxe a traemos aquí para resolver, previa tramitación, obviamente, de todo o que se terá que dar posteriormente a este pleno. Se queren comentar algo? Sí. Boa tarde a todos, aos veciñas e veciños de Cerceda. Nos, con respecto ás obras de conservación das vías públicas, xa saben que estamos a favor tanto da súa realización como da obtención de financiación do POS da Diputación da Coruña. O que nos ven tamén que nos subiran o proxecto por sede electrónica, estuvemos botando un vistazo. Como solución para poder acceder a maquinaria para a limpeza das parcelas, vemos que está ben pensado. Como proxecto de mellora na zona, creemos que por un proxecto de 30.000 euros que se podería incluir algo máis no que é o proxecto. Por exemplo, reparar varias zonas onde o asfalto está agrietado entre a Galiña e o Pumar, e incluso incluir cunetas de cemento, porque hai varias zonas onde se estanca a auga, e isto facilitaría a evacuación da auga e o que é a mesma circulación de vehículos. O que nos sorprende é iso, que veñamos aquí ao pleno para unha obra de 30.000 euros para incluir no POS, especialmente en 2025, onde vemos que é ano récord de importe disponible pos concellos, con 116 millóns, según vimos publicado. A comarca de Ordes vemos que sal entre as comarcas, non sal entre as que máis piden ou as que máis obteñen, entón, se o que está ocurrindo é que se pide pouco, xa nos ten dito o alcalde que as obras planificas o goberno local, pero por outra banda tamén nos di que quere unha oposición constructiva. Entón, nese sentido, queríamos pedirlle que incluya ou que planifiquen as obras que xa pedimos en distintos plenos anteriores, como é o pintado da estrada que vai da Gandarouta á rotonda do polígono onde o transformador, que apenas se ven as líneas, arreglo do vial ao redor do centro médico, que dá un pouquiño de pena como está o estado de conservación, o mantemento e posto ao día do Colexio O Cruce, vimos que hai unha subvención publicada no BOB de uns 9.000 euros e a outra asociación que otórgaselle 26.000 euros, sendo menos socios que os alumnos que hai no colexio. Creemos que se debería priorizar ese mantemento. Despois, volvemos a insistir, pode parecer unha tontería, pero volvemos a insistir na eliminación do óxido e dos grafitis nas señales de entrada a Cerceda, tanto desde Ornes como desde a Laracha e desde Carballo. Dá a impresión de que se entra nun pobo onde hai desidia, onde o mantemento deixase de lado. Insistimos tamén no pintado de prazas de parking no Estadio Roxo, que apenas se ven. Tamén pintar os pasos de peóns para maior seguridade dos viandantes no entorno do Aquapark, no casco urbano de Cerceda, na estrada do casco urbano ao Aquapark, na maioría dos casos case apenas se ven, só se ve a sombra.
Tamén insistimos que despois falaremos do tema da infraestructura necesaria para asegurar a cobertura de internet. A xente que teletraballa estamos tendo, comprobado personalmente, tamén estamos tendo bastantes problemas para poder teletraballar. Infraestructuras para a carga de auga para as explotacións gandeiras tamén se poderían planificar para incluir no POS. E as melloras no campo de fútbol, por exemplo, vimos a subvención nominativa para a migración do céspede do Roxo, que se obtuvo eran uns 280.000 euros, moi ben, pero, por exemplo, o campo do Rodís xa se cargou a fondos propios. Creemos que tamén se pode incluir, e nas bases está así contemplado no POS, que se poden incluir actuacións de mellora das instalacións deportivas. E xa por último, revisando as cifras do POS, de importes que conseguiu o Concello de Cerceda, as que están publicadas que vimos na súa web, de 2017 a 2024, vemos que un total aprobado de máis de 7 millóns, en gasto social 409.000 euros, en investimentos 4.682.000, gasto corrente 2.081.000, ben, pero o que vemos é que o gasto social en Cerceda é un 5% aproximadamente de todo o importe que recibiu Cerceda do POS. Entón, comparando con outros concellos que estuvemos vendo, hai outros casos nos que os concellos piden axudas para gasto corrente para resolver esa diferencia que vostede sempre di, por exemplo, no SAF, cando di que o coste está por encima do que se percibe. Entón, propoñémoslle tamén que se pida ese importe para gasto corrente para poder absorber esa diferencia. Entón, son exemplos que lle plantexamos, que podemos traer máis para o pleno de setembro. Se as queren ter en conta, pódense planificar, pódese iniciar a elaboración dos proxectos e igual hasta podemos aprobalos no pleno ordinario de xaneiro e aforramos o pleno extraordinario sempre do POS, donde nos dá pouco tempo para ver os proxectos. Entón, así, permite que o pleno tamén poida ver os proxectos con tempo e darlle a súa opinión. Gracias. Ben, non poñemos en dúbida da necesidade do arranxo dese camiño, mas tamén, efectivamente, por desgraza, hai moitas máis obras que precisan de arranxos, aparte das que numerou aquí o compañeiro do PP. Mas nós nunca nos cansaremos de dicilo, cando se nos convide formalmente a participar da decisión de que obras se inclúen no POS ou cales non, terán o noso voto a favor. E, mentras tanto, estaremosnos. Porque, realmente, efectivamente, esa obra é necesaria, como outras 15.000 obras que tamén son necesarias. Entón, eu non imos votar a favor nin en contra dunha obra que efectivamente é necesaria, mas igual tamén era máis necesaria outra obra con estes cartos. En todo caso, o día que se nos convida a participar na toma de decisión de que obras se inclúen no POS e cales non, terán o noso voto e, mentras tanto, terán a nosa abstención. Ben, esta obra de 30.000 euros que ven aquí, comezando respondendo ao Partido Popular, vai cinguida a unha demanda que se nos fixo. Que a min que me houbera encantado que en vez de 21.000 euros a aportación da Deputación neste fondo adicional, que é algo que non depende directamente de nós, fora de 200 traer máis obras e mellores obras, sí, pero é algo que vai enmarcado no que é un plan de obras e servizos do cal xa vimos de aprobar unhas contías especialmente importantes no presente ano. Bastante máis de 1 millón de euros, tanto no POS convencional como no POS complementario, que fixemos a finais de xaneiro, principios de febreiro. Hai algo, iso sí, que me gustaría resaltar. É o feito, xa que comparamos con outros concellos, que este é un dos moi poucos que invirte todo o plan de obras e servizos. O máis normal é que boa parte desas dotacións vayan enfocadas en gasto corrente. Nós, sin embargo, case sempre investimos todo, case sempre incluímos todo en investimento de obras, o cal é
enormemente extraordinario. É algo moi pouco frecuente, senón poderán facer a revisión ao respecto. Do pós non obtés segundo o que pides. Esa é outra distinción que me gustaría decirles para que lles quede clara. Do pós obtés segundo uns criterios obxectivos que aproba a Diputación de reparto aos distintos concellos. Evidentemente, se obteran fondos do pós á base de pedir máis, é lóxico que o Concello moito máis pediría. Pero ese é un reparto que ven dado por unha serie de criterios. É que nese sentido xa nos chega masticado, e ao cal nos temos que adaptar. Se ese reparto fora maior nun inicio, obviamente esta obra xa non se viría aprobando hoxe aquí no mes de xullo, xa se tería aprobado tamén no mes de febreiro con outras moitas. E estudaránse as vosas propostas en futuros plans de obras. Non me cabe a máis mínima dúbida. Nós sempre estudiamos as distintas propostas. Si facerlle unha corrección, cando fala, creo que dunha subvención do CPI o Cruce, se non me equivoco, de 9.000 euros, esa é unha subvención para excursións, non para obras. Tampouco é nada que teña que ver co plan de obras e servizos. Agora ben, díxeno aquí un día, con respecto a un rogo que se nos planteou, que é máis doado, pedir obras ou aprobalas? Pedir obras. Que é máis doado, pedir obras ou facelas? Pedir obras. Hasta aí creo que chegamos todos. Obviamente eu non quero aburrir a ninguén, pero este goberno leva, durante estes 2 anos, aprobadas, adxudicadas e executadas moitas máis obras das que se nos pediron. E créanme que se eu fose a oposición, a parte das moitas que facemos, habería outras moitas que plantearía, porque sempre se fai moito menos do que se pretende facer. E nese sentido, cando me falan de propositivos, por suposto que teñen marxe para selo en moita maior medida. Cando me falan da obra da zona do Parque Acuático desa estrada, é unha obra que tamén xa está aprobada. Esa parte, tanto da pintura como da aglomerado, en todo o que circunda o Parque Acuático en torno ás rotondas, aprobouse no plan de obras e servizos do presente curso. Despois mezclan o da cobertura en internet, que despois hai un rogo ou unha pregunta ao respecto, que non terei problema en responder, pero plans de cobertura en internet, que non é competencia municipal, nin é competencia provincial, no debate do marco do pós, non sei a que ven. Obviamente, podemos falar de cuestións que teñen que ver con obras, incluso máis alá da obra que hoxe estamos aquí aprobando. Ben, que eu nese sentido poden traer calquera cousiña na manga que eu vou dar resposta humildemente como mellor poida, non teño problema. Agora, o tema da cobertura de internet non sei absolutamente que ten que ver co plan de obras e servizos da Deputación, máis cando non é a nosa competencia e máis cando neste momento hai contratado un plan que debería estar executado antes de finais do 26, que, como lles dixera, se contrataría en novembro do 24, para as zonas que máis ou menos tiñan problemas nese sentido. Dígase Pazos, Xesteda e outras moitas. Sobre o da gandeiría, home, a min se me solicitan, poderei facelo. Se me solicitan e me explican ubicacións, os gandeiros en sí, poderemos estudialo, tendo en conta sempre unha parte que é moi importante. Nin o ámbito forestal, nin o ámbito agrícola, nin o ámbito gandeiro son competencia municipal. E xa suficientes dificultades teñen os concellos, como temos comentado noutras ocasións, para tratar de colmatar todas as necesidades de competencia municipal que lóxicamente lle afectan. Pero ainda así, se os gandeiros mo trasladan, pois eu poderei facelo. De momento, nunca se nos trasladou nada ao respecto. Facelo ou estudalo, obviamente, porque os recursos non son ilimitados. E a función de gobernar, lóxicamente, é tomar decisións en base aos recursos que hai disponibles. Eu creo que iso que o entendemos todos. Despois, por que normalmente non metemos instalacións deportivas no plan de obras e servizos? Teño explicado tamén, pero non teño inconveniente en volvelo a explicar para que o entendan. Por que eu nunca vou obter unha nominativa por parte da Deputación Provincial da Coruña para aglomerar unha estrada? Por poñer un exemplo. Iso é moi infrecuente, porque xustificar as cuestións de interese público que diferencien esa estrada doutra calquera é moi difícil ante os técnicos que fiscalizan ese asunto en Deputación da Coruña. Por ese motivo, ou se meto campos de fútbol en plans de obras e servizos, estou perdendo unha opción que podo financiar mediante as nominativas, como é o caso, e, sin embargo, estoulle quitando espacio a outras moitas actuacións
que pode aprobar a través dun plan de obras e servizos, pero non pode financiar con outra ventana de financiación que me pode ofrecer a Administración Provincial. E iso xa o teño explicado noutras ocasións, incluso creo que a principio deste mandato houbera un rogo nese sentido, unha pregunta, e fóramos moi claros ao respecto. E despois, sobre o tema social, mire, en servizo de axuda no fogar, o Concello de Cerceda gasta en torno a 900.000 euros, dos cales aproximadamente 400.000, iso estou falando un grosso modo, que obviamente eu non veño hoxe aquí a falar de servizos sociales con este tema, aporta a Xunta de Galicia. A Deputación aporta un confinanciamento que é do Servicio de Axuda no Fogar de libre concorrencia, non de dependencia, de libre concorrencia. Pódese meter parte deste gasto social no SAF de dependencia? Sí, pero volvemos ao mesmo. Se financias iso, non financias outro tema. Nós todas as horas que presta, que concede a Xunta de Galicia, e que, por certo, as financia a 12 euros, moito por debaixo do prezo de licitación, que, se non me equivoco, en Cerceda de 22 euros, e é normalmente baixo, que na maioría dos concellos é un prezo máis alto, pero todas as horas que presta estámolas prestando, estámolas financiando. E o gasto social, por que non temos máis gasto social aprobado pola Diputación? Porque volvemos ao mesmo precepto que lles dixen antes. Os recursos que os contamos non van en función dos que nos pidamos, non van en función do acerto ou desacerto da nosa xestión, van en función dos criterios obxectivos que establece a Deputación Provincial da Coruña para ter un plan de obras e servizos. E hai un POS, que é o POS social, que é unha categoría apartada deste plan de obras e servicios. Distingamos plan de obras e servicios, no cal está ese plan e tamén un complementario, e outra parte diferenciada, que é o POS social, que vai vertebrado en torno a ese ámbito social en exclusiva e de xeito categórico e desmarcado do que é o plan de obras e servicios. E despois, o que lles decía, eu non vou citar unha lista de obras feitas e aprobadas e executadas, fixo nun día, teño aquí, de todo o que se leva aprobado, de todo o que se leva adxudicado, do que se está executando, pero é unha lista moito maior das solicitudes que nos fixeron. E digo sin acritude. Oxalá fagan moitas máis. De feito, un día incluso dixeron que se iban trasladar a pleno, moitas máis do que nós facíamos. De momento, eso non chegou, e xa vai máis de medio ano dese comentario. Pero nós, nese sentido, atentos ao que propoñan, e dentro das nosas posibilidades, e dentro da nosa capacidade de decisión e dos recursos que dispoñamos, pois poñeremos todo nunha balanza e tomaremos decisións, moitas veces que poden ir en favor de outras propostas e outras veces pois que van por criterios propios. E nese sentido, isto tamén vai un pouco ligado á intervención que fixo o Bloque Nacionalista Galego, e mire, eu nas miñas tomas de posesión, que levo dúas de momento, sempre digo dúas cousas, fago fincapé en dous temas. Unha que hai que diferenciar o persoal do político, que non é o que nos toca neste momento. E outra que hai que ser capaces en política de defender os teus principios e poder chegar a acordos. Vostede sabe ben que cando é preciso sabemos chegar a acordos, ou tratar de chegar a acordos, e sabemos escoitar. Agora ben, os nosos principios tiveron, e eu considero honestamente que siguen tendo, un respaldo moi importante como para que nós, neste plan de obras e servicios, ao igual que fan outros moitos concellos, nunha situación como a nosa, ou menos maioritaria que a que ten este goberno, tamén aproban unilateralmente. Pero esa parte que teñen vostedes de ofrecer propostas, de ofrecer rogos, de ofrecer preguntas que xiren sobre obras e investimentos de interese para o futuro do noso concello, nós témola presente, claro que sí. É que nós sempre necesitamos escoitar aos demais, tanto a oposición como aos veciños, como, lóxicamente, despois, a nós mesmos e a nosa propia folla de ruta, que, como ben se sabe, cumplila ao 100% sempre é complicado. Tamén é certo que moitas veces incluso acabas facendo outras cousas que non estaban previamente na folla de ruta establecidas. Non sei se queren comentar algo. Bueno, nós mantemos o que dixemos, que son vamos facer proposta de obras e se as queren considerar e estudiar, pois nós estamos no plan de facer a oposición construtiva. Entón, xa lle levamos feitas propostas de obras pois, en distintos plenos e temos que acabar insistindo e se as queren considerar, perfecto. Nós facemos a proposta, son obras que consideramos que se necesitan. Agora ben, con respecto ao que fan máis do que se lles pide, pois perfecto, hai necesidades pois, que xa incluíron nos orzamentos do 2024 un anexo de inversións de 3 millóns de euros que
probablemente cheguemos a 2027 executando un plan de inversións que vai dar case para os 4 anos. Bueno, ben, cada un veo como quere. Nos facemoslle proposta de obras que consideramos que se necesitan para incluir no POS. Entón, pues a partir de aí, que a infraestructura que despois xa falaremos, que de internet, pues que é algo que repite a xente unha e outra vez, que si, ainda que non sea a súa competencia, se ten que facer algo, ao mellor ten que facelo, ten que valorarlo, o de que a cobertura para poder teletraballar. Se quere escoitar, escoite, se non, poña caras, é o que ten que facer. Nós facemos a proposta, hasta onde poida chegar. E seguiremos insistindo e propoñéndolle obras para que amplíe un pouco máis ese anexo. Imoslle votar a favor de incluir a obra no POS e de que se melloren as vías públicas, pero que considere as propostas que fai o Pleno. É o único que lle pedimos. Gracias. Eu supoño que podo falar coa deputada provincial, que ademais está nunha administración que é que van a aprobar estes fondos do Plan de Obras e Servicios. Eu creo que son enormemente respetuoso e silencioso nas intervencións dos demais, como mínimo tanto como son comigo. Por lo tanto, a min poñen as caras que queiran que non me molesta nada. Cada quen ten a liberdade, lóxicamente en democracia, para decir o que queira e moito máis adoptar a postura corporal que considere sempre que sexa, lóxicamente, nun marco de respeto como é o caso. E agradézolle que admita que se están facendo máis obras e aprobando das que vostedes propoñen. Aí iba e non me puido negar. E despois, con respecto ás propostas do 2024 que se aprobaron aquí por parte deste goberno, máis de 3 millóns de euros, pero non nos quedamos aí. É que desde eso levamos aprobado case 2 millóns de euros do Plan de Obras e Servicios do ano 2025, que tamén se está tramitando. Estamos sacando a contratación o que viña de atrás do Plan de Obras e Servicios do ano 23. Os anos, os cursos, os orzamentos non son compartimentos estancos, onde aparece un mundo novo cada 1 de xaneiro e acaba un mundo antigo cada 31 de decembro. Non, esta é unha linealidade, á que, dende logo, seguimos facendo unha aportación moi importante, unha aportación moi agradecida e que, ademais, vai ter un impacto moi importante no territorio. Ao igual que esta é unha obra máis humilde, pero estou seguro tamén que se vai desenvolver e se fará con éxito. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor, 12, abstencións, 1, en contra non hai. Pasamos agora ao segundo punto, que é a aprobación se procede de ditame de proposta de aprobación da rectificación do inventario municipal de camiños, dando de baixa un camiño. Bueno, este é un camiño ubicado en pé da Múa, e dudo agora se era de 274, se de 234 metros, iso é algo que consta aquí na documentación do Pleno, que non sei se teño a disposición, pero en todo caso, iso é algo indistinto. O importante, nese sentido, é o feito de que temos un informe técnico por parte da arquitecta técnica que avala esta dación de baixa do camiño, do inventario de camiños públicos municipais, por unha serie de papeleos que se presentaron, tamén en torno á herencia. Este é un proceso que se adoita facer, son correccións extraordinarias que son moi habituais nos plenos, e tamén hai un informe xurídico por parte do secretario que acaba de darlle cobertura tamén a esa decisión técnica que se toma por parte da arquitecta para resolver un expediente que neste caso foi iniciado de parte e que temos hoxe a ben traer aquí para resolver. Eran 234 metros de superficie, con a longitude media de 117 metros e 2 metros de ancho. Non sei se queren comentar algo. Entendendo que o pediu o interesado, que todos os informes son favorables, nós imos votar a favor. Unha pregunta sinxela. Hai veciños da contorna que estén en contra de que pase a mans privadas este camiño? Desconozo completamente. Eu non sei nin quen o solicitou. Eu que sei é que é un trámite que se iniciou aquí, un acto reglado no cal se fixo todo adecuadamente, que hai 2 informes que xustifican que o interesado ten razón,
E despois, o que se ten que facer é dilucidalo aquí. No seu día eu recordo, noutra época moi diferente, pois un debate co señor Santos do Partido Popular que decía, para min, con bo criterio, que este tipo de temas non deberían vir a pleno. Pero o certo é que, se a norma o día así, pois hai no que traer a pleno. Pero nós, contra un acto reglado e informado favorablemente por ambas partes, obviamente, non imos a poñer reparo algún. Procedemos, polo tanto, á votación deste segundo punto. Votos a favor, 13, e votos en contra, 0. Simplemente unha puntualización, se me permite, que non creo que houbera ninguén en contra. Porque é raro que eu haxa que eu non me entere. Iso como regla general. Porque van vir a protestar, obviamente. E a parte porque aos veciños lles dá igual porque é un camiño de servidumbre. Comenta o secretario. Procedemos agora á parte da dación de contas dos decretos de Alcaldía e Presidencia 397 a 600/2025 e os apartados de mocións que non hai, e rogos e preguntas. Boas tardes a todos e a todas. Comenzamos cas preguntas e a primeira xa o falamos agora, pero é no referente á cobertura de internet. Levamos meses falando con veciños de distintas zonas de Cerceda, Meirama, Queixa, Xesteda e Cerceda son algunhas das zonas máis afectadas. Vostede comentou que hai un proxecto de execución para dotar de 5G a todo o Concello e informou de que se ia finalizar en novembro do 24. En xuño e xullo, estas semanas, chegan nos distintas reclamacións dos veciños das 4 zonas, indicando que hai continuos cortes no servizo de datos, afectando a empresas e particulares. Algúns intentaron buscar solución cambiando de operadora e ante os novos cortes a operadora apunta que son as liñas de Movistar. Queremoslle preguntar se ten o Concello algunha información adicional no sentido dos avances cara a unha solución realmente definitiva e se non hai máis información se pode intervir o Concello para resolver o máis axiña posible este problema. Vamos a ver, o Concello xa intervira nun primeiro momento ofrecendo todas as infraestructuras eléctricas para solucionar este problema a través dun convenio. O que se dixo no seu día, ou senón igual se mal interpretou, ou puiden expresar mal, é que saía a contratación en novembro do 24. O que nos din, pois que ninguén o colla seriamente porque non temos un escrito ao respecto, é que seguramente isto este executado antes de finais do 26. Pero este plan puxose en marcha, ainda non está executado, contratouse, iniciouse a contratación en novembro do 24. Aí cubriríanse esas partes ás que antes facía referencia. Xesteda, a Tablilla, Pazos. Eu recordo no seu día compartir un mapa, un plano, onde se albergaban esas áreas. Entón, todo está rodando dentro dunha normalidade, pero lóxicamente hai que esperar a que se corran eses plazos. A seguinte pregunta, respecto ás papeleiras no núcleo urbano, vemos que cada día hai menos papeleiras e queremos saber se por algún motivo en especial se adotou esta medida por algo en concreto. A ver, eu mando estudalo, non nos consta. Estudarémolo e tamén estudaremos se hai máis lixo no chan. Continuamos co proxecto de uso do lago das Encrobas. Dende maio do 22, na web do Concello, está publicado un estudo previo para a regulación do uso deste lago. Xa preguntamos en plenos anteriores por estes avances, sen unha resposta concreta. Polo que hoxe queremos preguntar se hai avances no plan especial, cando creen que poderá estar disponible este plan para empezar unha construción das obras da explotación deste lago, se teñen pensado o modelo de explotación, se nos poden explicar un pouco en que consistiría, e se falaron con empresas para ver se hai interese no mercado e no modelo de explotación que teñen contemplado. Ben, a primeira das preguntas. Hai avances no plan especial? Cando creen que poderá estar disponible o plan especial para empezar a construción das obras para a explotación do lago? Cando Limeixa execute a cesión que se está negociando. Que é unha cesión que ven dunha negociación mastodóntica, que é longa e tediosa, sí, sin duda, pero temos que esperar a que se execute esa cesión dos terreos. Con respecto á segunda pregunta, teñen pensado o modelo de explotación do lago? Poden explicar cal sería? Pois facer investimentos que vayan xirando en torno a ese plan especial que se impulsaría, do cal, como ben di, hai unha noción, e despois sacalos a concesión, porque evidentemente o Concello vai ter moi difícil poder dispoñer dos recursos para ter iso mantido en vigor. Sobre a concesión, e xa enlaza ca terceira, nós non nos puxemos en contacto con empresas. Foron empresas as que se puxeron en contacto connosco interesadas
neses posibles modelos de explotación. Por lo tanto, nese sentido, interés hai, e tamén hai interés no tema das cabañas, que eu aí teño un debate co secretario municipal, no cal eu sosteño que en rústico se poden instalar cabañas de uso turístico, sosteño, sendo un auténtico ignorante, que xa sabedes que son, pero en base ao que tamén se me di dentro do ámbito urbanístico en moitas ocasións. Pero seguro que o secretario municipal pode ter a súa razón, se ao mellor está no certo, que eu non digo o contrario. A seguinte pregunta é referente a unhas obras que se executaron arredor da igrexa de Meirama. Esta obra parouse preto das eleccións do ano 23 e queríamos preguntar cal é o motivo desta paralización tan repentina da obra e cando se prevé finalizala. Honestamente, no seu momento fixérase un movimento de terras ou un escrito que falaba sobre ese movimento de terras que acometera a empresa. Lóxicamente, unha vez que se fai unha revisión do expediente, pois comprobamos que tamén por parte do Concello faltaba unha autorización, un permiso de patrimonio, solicitouse ese permiso de patrimonio, neste momento contamos con el, entón, en canto se poidan consignar investimentos novos, seguramente no orzamento do ano 2026, pois incluirase esa actuación, o que queda dela. Continuamos con un convenio que hai coa promotora de hidroeléctrica reversible. Vimos na prensa a firma dun convenio entre a promotora e o Concello e queríamos pedirlle máis información. Os 50.000 euros son un pago en concepto de que? Cando se prevé o inicio da obra e o ingreso do ICIO? A concesión de auga indica que é para uso de industria. Se nos pode explicar que contempla o convenio respecto ao abastecemento de auga ao xalo para uso doméstico? E, por último, cando cree que estará disponible para a veciñanza do xalo? Ben, sobre a primeira pregunta, os 50.000 euros son un pago en concepto de que, por un lado, da boa disposición, e por outro, de traballos que o Concello de Cerceda ven acometendo no entorno do lago, necesidades que hai ali, que non son da nosa competencia, que, lóxicamente, tratamos de telo na mellor imaxe e no mellor modo posible. Entón, vai vertebrado en torno a ese concepto, porque somos un dos axentes que máis pendentes está de que haxa unha boa imaxe neste momento ali no lago. Cando prevé o inicio de obras e o ingreso do ICIO? Pois é difícil responder esta pregunta, porque hai trámites no Ministerio que seguramente se lle escapan aos propios responsables para canto máis dentro do consistorio municipal poder responderlle. Que creemos nós, en base ao que nos chega? Nun marco moi optimista, xa digo, collano con pinzas, pois finais do ano 28, ano 29, poderías estar iniciando esa obra e, obviamente, antes dese inicio, percibindo ese imposto de construcións e obras. Despois, sobre a concesión de auga. A concesión de auga que hai do dominio público hidráulico de Augas de Galicia xira sobre o lago das Encrobas. Non xira sobre a lagoa que se faría a través da central hidroeléctrica. Esa lagoa é o punto dende o cal se dirixirá o abastecemento de auga ao xalo, a lagoa, non o lago das Encrobas. De todos modos, que o lago das Encrobas se pode usar a nivel doméstico é algo que xa ven sustanciado de fai tempo. De feito, incluso se falara de que podía ser un reservorio para un coro de Cecebre. Incluso é un tema que fai un ano e medio, estivera bastante en boga. Salimos nós á palestra en contra desa situación, porque nós consideramos que o que era un burato negro non pode pasar agora a ser un burato azul, co cal nós estamos en contra de que o lago das Encrobas aporte unha dotación de auga a outros territorios que moi pouco tuveron que sufrir pola implantación da mina, ao contrario que nós. Pero a concesión de augas vai en torno ao lago, o que se leva ao xalo vai da lagoa, vai a través da lagoa, e iso é o que consta no convenio. Despois, cando cree que estará disponible para a veciñanza do xalo? O proxecto en 6 meses. A obra, obviamente, non podo precisalo. É evidente, vista a liña que iniciamos agora, que vai haber distintos marcos de acordo a priori entre a empresa e o Concello, pero unha obra destas características acometerase unha vez que o proxecto da central hidroeléctrica se este iniciando, que se este iniciando a propia obra, que haxa unha confirmación clara de que aí van ter unha actividade nos próximos anos.
Seguindo co Xalo, queríamos preguntar outra vez máis por a reanudación da concesión de licencias para edificar nesta urbanización. Preguntamos por este tema no pleno do 23, en novembro. O señor alcalde díxonos que o Concello xa estaba traballando no tema e o primeiro paso era firmar o deslinde con Carral para actualizar esta situación urbanística que ten paralizada a urbanización. En xullo do 24, o señor alcalde coméntanos que xa se fixo unha reunión con Carral, que están pendentes de esperar un documento técnico. Setembro do 24, o señor alcalde comenta que había que facer uns cambios no documento técnico. Xullo do 25, os veciños do Xalo desprázanse a Carral, preguntan se está listo o documento e Carral di que falta firmar con Cerceda. Queremos facerlle varias preguntas, cando cree que pode firmar e facer efectivo o deslinde, teñen un orzamento para o servizo de adecuación do plan parcial o Castelo á lei do solo, de canto importe é, se teñen estimación de prazo para adecuación do plan parcial o Castelo á lei do solo, e cando creen que podería reanudarse a concesión de licencias para edificar o Xalo. Gustarían facer unha pequena anotación. Agora mesmo os veciños do Xalo en breves van ter que comezar outra vez a cortar auga. Creo que é unha situación límite, que estamos no siglo XXI e hai que intentar velar por estes veciños. Invitos a que se despracen ao Xalo e falen con eles, porque están abertos a falar con todo o mundo, e poñerlle entre todos unha solución, porque creo que neste siglo non hai que mirar agora a que nos podemos dar unha ducha. Ben, sobre o tema de cortes de auga, é un aspecto no cal a urbanización privada mellorou nos últimos anos. Eu creo que a última dirección que houbera da urbanización fixe uns traballos de salado e de revisión dos propios conductos moi importante. Eles saben, a ciencia certa, porque teñen conversado con nós moitas veces nese sentido, que cando hai unha necesidade flagrante, sendo unha urbanización privada, que legalmente non é defendible, pero sí humanamente, o Concello de Cerceda sempre achegou cisternas de auga. Sempre achegou nos veráns de problemas extremos que non se nos notificou así. Nos últimos 2 cursos, sempre achegou cisternas de auga para darlle solución a un problema, porque máis alá das competencias e máis alá das realidades administrativas, a humanidade é o primeiro. E nese sentido, hai que ser moi contundentes. Tamén é certo que moitas veces, e digo sin rubor, desde a dirección das urbanizacións o que se nos trasladou é que os problemas que había é que se enchían moitas piscinas. Que se enchían moitas piscinas en lugar de ir sobre unha determinada serie de usos básicos que incluso na propia aportación de abastecemento público de auga do Concello de Cerceda, eu recordo como no ano 22, no ano 23, non recordo exactamente que ano, houbera unha sequía importante e o propio Concello de Cerceda lle estableceu unha limitación nos enchidos de piscinas aos veciños que tiñan conexión coa traída de auga pública. Ben, con respecto ao Xalo, a nosa folla de ruta, tal e como consta no noso programa literalmente. Hai unha primeira parte que é esa, acometer o deslinde con Carral dende a urbanización do Xalo ata a Lousa, para o cal a nosa intención, efectivamente, era volver a sentarse co Concello de Carral de cara a culminar o proceso. Segundo, continuación da tramitación do plan parcial urbanístico do Xalo de cara á súa aprobación definitiva. Terceiro, unha vez aprobado o plan parcial, trataremos de explorar o acordo para pasar a urbanización do Xalo a pública con todas as condicións que implica. Eu, ao igual que estar en contacto cos veciños do Xalo, que estou, obviamente, tamén estou en contacto co alcalde de Carral, ao que lle quero agradecer públicamente a súa boa disposición e a súa valentía. Iso que quede claro aquí. E os veciños do Xalo tamén saben que o Concello de Cerceda lle vai dar adiante a esa modificación do termo municipal, se non hai reparos administrativos para facelo. Despois, datas. Datas non temos. Agora, eu non quero abordar este tema con frivolidade. Este asunto vai levar moito tempo. Regularizar a situación do Xalo, non nos equivoquemos, eu non vou prometer imposibles nin dicirlle mentiras a ninguén. Vai levar moito tempo. Canto? Non o sei. Teñen orzamento para o servizo de adecuación do plan parcial o Castelo a lei do solo. Canto é o importe? Pois precisamente dependerá das especificacións técnicas e dos requerimentos que dentro do ámbito autonómico se establezan para poder regularizar a situación. Porque no seu día xa se tramitou o plan parcial do Xalo e non se puido aprobar porque aquela realidade ali presente a Xunta non aceptaba que se adaptara á lei vixente.
E, polo tanto, había que facer unha serie de modificacións dende aquí que se propuxeron que nun primeiro momento verbalmente eran aceptables, pero despois, á hora de chegar os papeles aos técnicos, non se puido desbloquear. Hai que tratar de orientar a situación urbanística do Xalo a cal é a realidade vixente da legislación autonómica que lle corresponde á Xunta. Nese sentido, obviamente, unha vez aprobada esa modificación do termo municipal, faremos reunións ao respecto para ir enfocando de algún modo a dirección que debe tomar ese plan parcial de cara á resolución. Pero, desde logo, a Xunta terá que dar facilidades. A Xunta terá que dar facilidades, porque ali a situación xa sabemos que é moi complicada. Está ali presente e pódese ver. E o urbanismo, en última instancia, é competencia da Xunta. Se hai nese sentido boa disposición, nós para adiante. E, lóxicamente, tamén terá que haber a posibilidade legal. Desde logo, os nosos deberes ímolos facer. Pero, creo que todos podemos comprender que 2 alcaldes, por si sós, non van solucionar isto. Pero nós, nese sentido, cando chegue o momento, tocaremos ás portas cos nosos técnicos para volver a retomar ese tipo de reunións que se produciran e buscar un resultado máis favorable para os intereses do noso Concello e tamén, por que non dicilo, para o Concello de Carral, que non deixan de ser veciños. Terceiro punto, pois despois, a asunción de dereitos a cargas que a lei estipula. Cal é a nosa estrategia? Aportar servicios. O transporte de auga ao Xalo, que levamos no programa que vimos de firmar con Coventina, vai orientado a poder aportar servicios que supoñan un aforro nesa resolución e nesa asunción dos dereitos e das cargas, para facelo máis asumible e tamén, desde logo, para cumplir coa lei, porque unha urbanización ten que ter todos os servizos. E despois, sobre o tema da recollida da urbanización, pois claro, unha vez regularizada esa situación, a idea do Concello de Cerceda é poder recoller esa urbanización, facela propia e enmarcala en todos estes compromisos que se veñen producindo, mellora de accesos, mellora dos sistemas de reciclaxe, que eu creo que é algo moi importante. Aí, no cal houve un avance importante nos últimos anos, e tamén esta dotación de auga que antes lles comentaba. Sei que non quere dar datas, pero pódenos dar unha data orientativa de cando vai facer a reunión co alcalde de Carral, porque entendo que 2 alcaldes non solucionan, pero solucionarán máis 2 alcaldes que 2 veciños. Por lo tanto, na data esa de cando se reúne con Carral e damos un pasiño para diante para non caer na desesperanza, se pode concretar para ver unha luz aí ao final do túnel. Sí, pero que a reunión con Carral xa se produciu. De feito, en xullo do 24, o señor alcalde comentou que xa se fixo a reunión con Carral e están pendentes do documento técnico. Neste momento, nós contamos co documento técnico que o empezaremos a mover e, desde logo, pois tamén se lle ensinará aos veciños do Xalo e o alcalde de Carral ten toda a orientación en desbloquear este tema. Por lo tanto, reunións haberá por este e por outros moitos temas, pero no sentido de ter un documento e de que haxa acordo cas 2 partes para darlle adiante, desde logo non son necesarias máis reunións porque a súa idea é exactamente igual que a miña e estamos en contacto permanentemente. A seguinte pregunta é referente ás alegacións ao trazo da liña de alta tensión Bustelo-Barralláns a Meirama. O prazo para presentar as alegacións remataba o 31 de xaneiro deste ano e o Concello dixo que ia presentar alegacións. Pódenos indicar se hai algunha versión nova do proxecto onde se inclúan estas alegacións? De momento nós non temos constancia diso. O que houbo é distintas manifestacións públicas de cargos que teñen competencia no tema, dicindo que seguramente habería cambios. Pero de momento non tivemos novidades. Eu agardo que sí, eu agardo que esa disposición en contra tanto do Concello de Coristanco, do Concello de Carballo, do Concello de Laracha e nosa propia, que sea algo que se teña moi en conta, sobre todo cando máis alá do ámbito político, tamén a nivel técnico, había unha orientación moi evidente de que había determinados temas que non cumplían, sobre todo en sombra, ruídos e saúde pública. Outra pregunta en canto á extinción da expropiación de terreos para o circuito galego de velocidade. O Concello remitiu unha comunicación escrita fai unhas semanas aos propietarios dos terreos expropiados que foron expropiados alá polos anos 90, informando da extinción do proxecto e a opción de elexir entre recuperar o terreo ou cambio polo precio aboado. Acaba o prazo 31 deste mes, polo que queríamos preguntar se o importe que se lle devolve aos veciños
é da expropiación daqueles anos ou se vai actualizar o importe, que coste vai supoñer esta operación para o Concello, que superficies de terreo están nesta situación e se valoraron a posibilidade de chegar a acordo con estes propietarios para utilizar os terreos para outro uso de interese público. A ver, o importe que no seu día se pagou, que terían que usar os veciños para poder revertir esa venta, é de 12.737.540 pesetas. O sea, aproximadamente, en euros, estaríamos falando de algo máis de 72.000 euros. E non ten afectación do IPC, 12.737.540 pesetas, que van orientadas en base tamén, unha vez máis, ao que os informes técnicos estipulan. Que coste vai supoñer esta operación para o Concello de Cerceda? Pois o coste é se vendera todo. Quero dicir, se recuperara todo, realmente os que están vendendo son os propios veciños. O Concello, nese caso, recuperaría o diñeiro. Que superficie de terreos están nesta situación? Pois mire, estaban fai anos 167.091 metros cadrados, 160.091. Houve un primeiro caso, que foi pioneiro, neste asunto, unha primeira reversión que, de algún modo, dito grosamente, pois xerou xurisprudencia, que era de 7.689 metros cuadrados, co cal quedan 159.402 metros cuadrados. Valoraron a posibilidade de chegar a acordos cos propietarios para utilizar os terreos para outro uso de interés público? Non porque son moi desagregados. Aí, exceptuando a parcela que tivo un uso directo, que é a parcela que neste momento está mantendo o Club Motopar Cerceda, con eses usos de motocross, o resto son enormemente desagregados e sabemos tamén que hai moita xente con interés de poder adquirilos. É unha situación que neste momento chegou a un laberinto sin saída e tratamos de resolvela e de algún modo de asumir a responsabilidade e soltar lastre. Unha vez que sexan comunicados e pase o prazo, pois o Concello é libre de proceder, pero eles, co mismo custo, sen aplicación de IPC, os veciños afectados poden recuperar as súas parcelas. Coa pregunta 9, esta pregunta sobre o decreto de pago do recoñecemento extrajudicial de crédito de xuño de 2024, recibimos correo da intervención indicando que a semana que ven que se nos vai facilitar, polo tanto, ímola retirar do pleno. Seguimos coa 10. Adxudicación da licitación Servicio de Escuelas Municipales Deportivas y Culturales, incluido el torneo de fútbol y los campamentos urbanos del Concello de Cerceda. Este servicio licitouse por case 1,6 millóns de euros, recibíronse dúas ofertas e adxudicóuselle a oferta máis cara, que coincide coa empresa que no recoñecemento extrajudicial falábase de que facturaba máis de 900.000 euros ao Concello sen contrato. A empresa é Ideas de Bolina. Por unha banda, esperábamos que como a contratación é unha atribución delegada na Xunta de Goberno Local, que invitasen ao Pleno a sesión de adxudicación, que non ocorreu. Resulta chamativo que se antes se facían servicios por máis de 900.000 euros ao ano sen contrato, agora adxudícaselle a esta mesma oferta que é máis cara nun importe de 200.000 euros respecto á oferta máis económica. Despois vemos cousas que tamén nos sorprenden, que como que o informe de valoración técnica está firmado por un técnico do Concello de Monforte. A oferta máis económica foi penalizada por superar o máximo de 20 folios. Propoñen a adxudicación sen invitar ao Pleno a esa sesión. Entón, as preguntas van nesta liña de aclarar estas dúbidas que temos. Pode explicar ao Pleno por que fai a valoración técnica personal do Concello de Monforte para un servicio en Cerceda e se pode explicar os motivos polos que se adxudica a oferta máis cara sen invitar ao Pleno a esa sesión. Bueno, eu facendo un desgrane da exposición, que di: resulta chamativo que a empresa que realizaba servizos en contrato por máis de 900.000 euros ano gaña agora a licitación, sendo a oferta máis cara das dúas por 200.000 euros de diferencia, agora vai percibir máis de 1,4, sería máis de 1,5.
contratouse un servizo distinto do total de cómputos de servizos que viña prestando a empresa. Un servizo distinto, que é un servizo concreto que di aquí, servicio de escuelas municipales, deportivas y culturales, incluído el torneo de fútbol e los campamentos urbanos del Concello de Cerceda. Non é que se incrementara o gasto de 900.000 a 1,6 millóns, porque ademais hai outro detalle. A concesión é por 4 anos, e aí van incluídas todas as prórrogas e modificacións que se poidan facer. Os 900.000 euros que eu relataba aquí un día era con todos os servicios a un ano. Isto é, este contrato determinado que lle acabo de citar, en preto de 1,6 millóns de euros, pero a 4 anos. Lóxicamente, un contrato desta magnitude non se vai sacar tan só a un curso. Ben, está todo presente no perfil do contratante. Están as actas, está o boletín de transparencia, está na plataforma de contratación do Estado. Todo está á vista. Todo está á vista. Pasouse no seu momento o tema por motivos administrativos, non desde logo polo interés do Concello, pero non nos equivoquemos. Se vostedes veñen unha xunta de goberno desas, non teñen voz nin voto. E hai outro detalle. Nós podemos ter voz e podemos ter voto, pero non imos a dictaminar quen gaña un contrato, porque iso xa ben establecido, xa ben amarrado, nos propios pregos de contratación que no seu momento se impulsan. Non é algo que dependa dunha reunión. Hai máis criterios que o prezo. Iso tamén yo digo, e xo dixen máis veces. Hai máis criterios á hora de sacar servicios e obras a contratación co propio precio. Iso é algo no que teño insistido. Danse cero irregularidades no proceso e despois porque informou un técnico de Monforte. Porque non temos técnico de deportes e tiramos de quen podemos. Isto sai dunha reunión, oye, tedes por aí un técnico? Sí, pois nós temos. Pois mandádonoslo aquí para que poida informar ao respecto. É algo moi común nos usos da administración, non é algo para nada extraordinario. Seguimos con adxudicacións, máis ou menos na mesma liña. 26 de xuño formalizase o contrato para a obra de ampliación da gardería. Esta obra, na campaña recordamos que se decía que era imposible, que levábamos no programa e agora estáse facendo. Nesa parte, agradecerllo. Pero hai unha cuestión na que discrepamos con vostede, que é a contratación. O 26 de xuño vemos que se formaliza o contrato co adxudicatario, o Viga, neste caso, que é unha empresa de pavimentos, saneamentos, de pouca obra de edificación, polo menos no Concello de Cerceda. Resulta raro que concurra só unha empresa de pavimentos, beirarrúas e saneamentos en obra de edificación e que haxa tan pouca baixa na súa oferta. Vostede, igual que nós, sabe que se logran máis ofertas, normalmente o precio só é baixar, resultando mellor para o Concello de Cerceda e liberando orzamento para outras necesidades. Volvemos ao mismo de antes, non se nos invitou, inda que non tiñamos voz nin voto, a contratación está delegada na Xunta de Goberno e acordamos no pleno de organización que se nos invitaría. Entón, as preguntas. Fixeron algún tipo de investigación para ver por que houve só unha empresa de pavimentos ofertando esta obra? E poden explicar os motivos polos que non se nos invita á Xunta de Goberno local onde se adxudican as obras? Vamos a ver, con todo o respeto, eu non leo os programas do Partido Popular nin do BNG. Non o leo porque a campaña dura 2 semanas. Asegurolles que se durara 2 meses, con moito interés os lería. Pero no noso programa, na páxina 7, decía: imos tramitar unha ampliación da Escola Infantil Municipal ante o gran crecemento de natalidade que se está experimentando en Cerceda. É unha medida supeditada ás posibilidades económicas e ás facilidades administrativas. Probablemente, se nos requeriu sobre os sucesos pasados, se poidera aclarar que no seu momento non habería os recursos. Hai que recordar que perdemos 1,3 millóns de vices EDI da central térmica. E no seu momento, lóxicamente, cando se aprobase, non só é o investimento, senón que ven o mantemento. Pero esta obra que estamos facendo constaba no noso programa. Por lo tanto, eu non lle quito nada a ninguén, pero que ninguén nos quite nada a nós nese sentido. Si recordo que no debate que mantivemos en Carballo, electoral, na Radio Voz, houve un momento, se non me equivoco, creo que fora Alberto, do BNG, que comentara de facer unha segunda noutro punto do Concello. E eu, con máis razón ou con menos, argumentara que facer unha segunda
incrementaba os custos en moita maior medida para dar un servicio semellante. Quero recordalo, pero isto estou falando de memoria e, como poden comprender, teño un cúmulo de datos na mente que ás veces podo ter equivocación nese sentido. Pero esta obra constaba no noso programa. Clarividente. Está aí demostrado, páxina 7. Programa electoral do Partido Socialista no ano 2023. Despois, a cifra que vostede dixo do adxudicatario era sen IBE, a cifra con IBE ronda os 180.000 euros, e di, por outra banda, a contratación en materia delegada do Pleno á Xunta de Goberno Local segundo acordo do Pleno de Organización de xullo do 2023. Mire, iso non ten que ir á Xunta de Goberno Local, porque ten un importe por debaixo do tipo de contratación que teria que ir á Xunta de Goberno Local. Agora mesmo, a Xunta de Goberno Local van os grandes contratos, os millonarios, dígase, o que antes se falou do servicio que vai prestar Ideas de Bolina, e van contratos menores, porque así eu decidín dentro das atribucións que eran do alcalde. Pero este tipo de contratación, nesta cifra da que estamos falando, non ten que ir á Xunta de Goberno Local, co cal é un caso diferente. Fixeron algún tipo de investigación para ver por que houve só unha empresa de pavimentos ofertando esta obra? Non. E algunha vez que temos sacado algún e nos quedou deserta, que si sería máis preocupante, tampouco fixemos ninguna investigación. Pero non, certamente non, nin a imos facer. Quero dicir, temos un nivel de traballo que nos impide poder enredar con ese tipo de cuestións. Despois, que non é unha empresa de edificacións, en certa medida, pois eu nago tajantemente. Centro Social de Xasteda, podelo comentar, Silvia. No ano 2023, quen executa esa reforma? O Viga. Quen executa a reforma da Casa da Cultura en Ordes? O Viga. Quen fai unha escola infantil en Ordes? O Viga. Igualmente que aquí. O sea, nese sentido, eles teñen esa posibilidade. Teñen enxeñeros, teñen técnicos e teñen peóns orientados exclusivamente ao tema dos edificios. Pode explicar os motivos polos que non se invitou ao Pleno a reunión da adxudicación da obra? Bueno, iso xa llo expliquei que non se tiña que invitar. E despois dicirlle, ao final preséntanse os que queren. Eu, obviamente, por motivos legais máis que evidentes, non chamo a ninguén. Seguimento dos orzamentos de ingresos do 2024 do Concello de Cerceda. En 2024 fixemos o pleno de aprobación de orzamentos do 2024. En abril, que foi puntual, votamos en contra porque a intervención fixo un informe desfavorable preguntamos que ia facer ao respecto dos motivos apuntados e basicamente díxose o que poidamos. No mundo de empresa estamos acostumbrados a respostas máis concretas e entón nos basámonos nun informe e votamos en contra por isto. Isto saliu xa nalgúna outra cuestión. Nos ingresos dos orzamentos 2024 estaba o Parque Eólico Meirama con 1,25 millóns de euros sobre case 1,5 millón de euros, o que supón o 85% nunha soa actuación. Temos aí a captura para que se poida ver. Está parado este Parque Eólico Meirama, entón queríamos preguntar como van facer para cadrar este 1,25 millóns de ingresos e as outras previsións de ingresos como están. Por outra banda, estamos xa a final de xullo de 2025 e queríamos preguntar cando cree que poderán ensinar os orzamentos 2025. Ben, non entendo neste rogo que ven a aclaración do voto en contra. Se están excusando de algo, os votos supoño que son por política, non por un habilitado nacional. Se o documento que ven dos orzamentos for un documento técnico, xa non se votaría, lóxicamente. Requerimentos técnicos nun documento tan complexo e tan longo, lóxicamente, sempre os hai. Ben, as preguntas. O Parque Eólico de Meirama está parado, polo que suponse que estes ingresos aínda están pendentes. Como cadran eses 1,25 millóns de euros de ingresos? No debate orzamentario dese pleno, ao que vostede fixo referencia, creo que fora vostede, ademais, quen me preguntara se había un plan B, porque posiblemente o Parque Eólico non salirá adiante. Eu contestei literalmente, asegurolles que non reviso os vídeos. Este é o plan A. Era un plan A para ter crédito, para ter pulmón, sabedores de que despois, co curso, e ademais con un orzamento que se aprobou máis cedo que noutras ocasións, íbanse poder facer os axustes. Como se acabou axustando? Pois dun modo moi simple. Cando veña a conta xeral,
constará o remanente, pero o remanente do ano 24, que eu saiba, tuvo que haber, polo menos, e iso digo con total certeza, máis de 180.000 euros. Co cal, nese sentido, houve máis ingresos que gastos. E eu contaba xa con eso, e así o sostiven naquel momento, que podíamos consignar o parque eólico, sabedores de que, ao mellor, por determinadas circunstancias, non saía adiante, e incluso bastante na posición de creer que non iba a sair adiante. Despois, todas as outras están xa ingresadas, todas as outras categorías de impostos indirectos que citan aquí xa se ingresaron, o aparcamento do Sogama, nave polígono, placas fotovoltaicas, vertedeiro da Areosa, tamén outras moitas que non constaban neste capítulo de impostos indirectos, e cando cree que poderán ensinar ao pleno os orzamentos do 25. Bueno, incorporouse a interventora, como ben saben, xa de modo titular, definitivamente, afortunadamente, por ben para o Concello e tamén para ela e para todos os presentes. Vamos tirar este ano 2025 vía modificacións de crédito para poder desatascar todos os temas, especialmente os pagos, e trataremos de traer o orzamento 2026 coa máxima celeridade para que entre en vigor 1 de xaneiro. Ben, seguimos co orzamento de gastos do 2024. Votamos ya a favor da modificación puntual da ampliación do chan industrial na Areosa, polo que prevese que se creen empregos que haberá que aloxar en algún sitio. Nos gastos correntes destes orzamentos 2024 aparecen programas de urbanismo e de xestión de vivenda de protección pública, con as súas partidas e cos seus importes. Como estudio técnico en xestión de planeamento urbanístico, nos xa lle propuxemos en varios plenos evaluar un novo pexón, rexéitano pola cuestión da edificabilidade, e estudiar a apertura de novas rúas no casco urbano de Cerceda, en concreto a que nos planos de normativa urbanística, a que vai da taberna ata o cruce da igrexa. Entón, queríamos lle preguntar que fan con este presuposto de xestión de vivenda de protección pública e plantear un rogo para estudiar a modificación puntual de abrir a rúa entre o bar a taberna e o cruce da igrexa e ver a viabilidade de xerar máis parcelas edificables. Ben, por aclarar, as distintas partidas que fan constar, arrendamento de terreos é o terreo da Vía Verde, outros suministros, placas e vados, estudios e traballos técnicos, consultoría urbanística que tiñamos antes de que se incorporara xunto coa arquitecta superior unha arquitecta técnica. Outros traballos realizados por outras empresas e profesionais, obras fundamentalmente que van dentro do casco urbano. Grupo do programa Vivenda, Grupo de Promoción e Xestión de Vivenda de Protección Pública. O que lles teño que decir, teño dito moitas veces que hai que distinguir o técnico do político, porque aí, mire, hai a parte de atencións protocolarias e representativas, que non se gastou, que todos sabemos de que vai, e que non ten que ver con eso. Mantemento de instalacións e utilería tampouco se gastou, estudios e traballos técnicos non se gastou, era moi pouco que había consignado, 6.000, 3.000 e 3.000 particularmente, e outros traballos realizados por outras empresas e profesionais que van 1.000 e pico euros en contratos menores de instalacións propias do Concello de Cerceda. Non sei cal é o novo pexón, nós de momento nestas circunstancias xa dixemos que non vamos impulsar neste mandato a tramitación dun plan xeral, pero eu sinceramente creo e teño fe que se darán, e que eu non deixarei a alcaldía de Cerceda sin en algún momento, polo menos comenzar un impulso importante dun plan xeral. Neste momento, por circunstancias que xa teño comentado noutras ocasións, non se dá a situación, e nese sentido estamos á espera, pero é unha espera activa, con reunións, intentando tamén ver se podería haber a posibilidade de que o casco urbano de A Silva e de Cerceda, os solos de núcleo, que non tuveran que reducirse no caso de aprobar un plan xeral, que iso é na parte que nos mantivemos sempre, e así constaba tamén no noso programa. Despois, sobre abrir unha rúa, as rúas ou se abren por impulso dos particulares, ou en todo caso, non o chou. Terá que haber un criterio de interés público que vai a máis alá da intención que poida ter Alberto, que poida ter Alfonso, que poida ter Suso, eu ou Silvia. Terá que haber un criterio de interés público, nunca o chou. Outra cousa é
que dentro desas normas que hai descritas, que vostede fixo referencia, alguén particularmente o queira impulsar. Pero claro, se o facemos aquí ao chou, entramos nun terreo moi arriscado en política. Ademais non é legal. Seguimos con urbanismo. No pleno anterior presentamos un rogo para impulsar a renovación urbana en Cerceda e a Silva, según a Lei 1/2019 de Rehabilitación e Rexeneración e Renovación Urbanas de Galicia. O rogo pedía ao Concello de Cerceda realizar un diagnóstico técnico do estado do casco urbano de Cerceda e a Silva, elaborar un plan especial priorizando a recuperación do patrimonio, solicitar á Xunta de Galicia e ao Estado o apoio técnico e financeiro necesario, e iniciar unha campaña de información e participación cidadá. O señor alcalde contestounos que os cascos urbanos de Cerceda e a Silva que non cumplen as condicións de conxuntos históricos, pero quedamos sorprendidos, non podemos rebatir nese momento porque era un rogo e non hai segunda intervención, que esa lei contempla a posibilidade de facer unha rexeneración urbana sen que sea conxunto histórico. Si existe esa posibilidade. En calquera caso, nós íbamos na liña de complementar a obra de humanización do campo da feira. O que dixo o señor alcalde foi que hai 2 expedientes de edificacións en ruína para demolición no casco urbano de Cerceda. Entón, as preguntas, podería indicar as edificacións ás que lle afectan os expedientes de demolición, de ruína. A segunda pregunta, podería indicar se van obligar os propietarios a demoler ou se fará cargo o Concello de Cerceda? Podería estimar a data aproximada na que os expedientes de ruína serán unha realidade? Na Silva tamén hai varios edificios en ruína. Pode indicar se abriron expedientes de demolición para estes edificios? Ben, aquel sería un rogo, pero daquela tamén temos que entender que hoxe foi unha segunda intervención, porque acaba parafraseando cuestións que eu dixen, pero dun modo moi particularizado, porque eu dixen moitas máis cousas. A primeira, que mentras eu sexa alcalde, salvo que os meus compañeiros e as miñas compañeiras me convenzan do contrario, a vida conta das grandes necesidades que temos por resolver, por feísmo ou por rehabilitación, na situación deste Concello, non vamos investir diñeiro público en vivendas privadas. Categóricamente, iso xa de inicio. Xa o dixen, non consta aquí nese relato. Despois, para a ARU, que é a declaración autonómica, ten que ser nun BIC sí ou sí. Para a ARU, ten que ser nun BIC sí ou sí. No caso estatal, e volvemos ao dantes, se o Concello quixera impulsar un plan dentro do ámbito estatal, que yo teria que validar a Xunta, despois habería que facer unha oficina de rehabilitación. Da cal dixen aquí aquel día que sería matar moscas a cañonazos. Tamén dixen que iría ao próximo pleno da Mancomunidade de Ordes e que a saída do pleno que yo comentaría aos alcaldes. Non lles vou dicir as respostas que obtiven, porque ven exactamente igual que a min. Exactamente igual que a min é matar moscas a cañonazos, porque ademais quen falou de Vic foron vostedes, que foron os que puxeron o exemplo de Ferrol, que xa me dirán a min que ten que ver Ferrol con nós. Que outros lugares sabemos que teñen este tipo de plans? Betanzos, que xa coñecemos ben o seu casco histórico, e tamén Santiago. Pero citaron o exemplo do casco histórico, hasta que nós que non podíamos quedar atrás no tema dos cascos históricos. Iso non o dixen eu, dixeron vostedes. E que dixen eu, certamente? Pois que nós continuaríamos no asesoramento a axudas, algunhas axudas que xa se citaron, sobre todo vía a xente de desenvolvemento local, e que continuaríamos cos expedientes de demolición. Iso sí é correcto. Despois, o que lles decía antes, encántame que sean propositivos. Esa ten unha parte de motivación, pero ten outras 2 partes moi importantes tamén. Unha de acerto e outra tamén de enfoque dentro da filosofía do que goberna. Porque, lóxicamente, todas aquelas propostas que, sobre todo, se enfoquen nos preceptos que o alcalde ou o goberno establece, pois sempre van ser moito máis útiles. Porque a min votáronme e aos meus compañeiros para impulsar a nosa filosofía, non a filosofía dos demais. Significa iso que se poden facer propostas? Home, por suposto. Pero que non se poden é facer propostas ao revés do precepto fundamental filosófico que nós establecemos, que é o feito de que, mentras eu sexa alcalde, salvo que moito cambien as circunstancias, que non vai ser
neste mandato que me cambia a idea, nós non imos investir diñeiro público en vivenda privada por motivos exclusivos de rehabilitación ou de feísmo. Hai dous nos cascos urbanos de Cerceda, dous expedientes, lóxicamente podo dicirlo á salida, eu non vou falar aquí de vivendas privadas, un pouco polo mesmo motivo filosófico ao que antes facía referencia, vaise obrigar ao derrube ou á rehabilitación, non porque nós así o quexamos, senón que o establece a lei, sobre unha data, pois os expedientes xa son realidade, a execución non lla podo decir, non lla podo concretar. E na Silva, de momento, non hai ningún expediente, pero que non lle escapa dúda que o sabrá tamén. Moi ben, seguimos co plan de mantemento do Colexio O Cruce en Cerceda. Estivemos revisando o acordo marco suscrito en xaneiro de 2008 coa Consellería de Educación e a FEGAMP para o desenvolvemento do Pacto Local en materia de educación en relación cos centros públicos integrados, os CPIs. Na cláusula terceira enuméranse as obras de reparación, conservación e mantemento cuxa realización son responsabilidade de cada concello. Aparece claramente no artigo 3. Por tanto, sorprende que cada vez que o señor alcalde di que a Xunta soltalle gastos que non quere aos concellos en relación a que non quere asumir o mantemento e que lle deixa aos concellos. Isto dixo varias veces. O acordo di o contrario, di que o mantemento ten que facer o concello e a titularidade no inventario de bens municipais, os colexios aparecen aí. Entón, seguimos mirando e sorprende que no catastro aparece ano de construción do colexio 1980, todos conocemos xente que foi antes dese ano ao colexio e, por tanto, esa edificación está nos 50 anos e o mantenedor ten que lle facer a ITE, a Inspección Técnica de Edificios, co que ao mellor poderíase ter detectado a cuestión da cuberta. Entón, as preguntas son: teñen planificado o plan de mantemento para os colexios de Cerceda e a Silva, tanto a nivel técnico como a nivel económico? Se é que sí, é coñecido o importe do mantemento anual. Nas aulas de primaria e infantil a calefacción non funciona. Cando está prevista a súa reparación? En base aos probables máis de 50 anos do Colexio do Cruce, cando teñen prevista a realización da Inspección Técnica de Edificios? Ben, unha vez máis, parafraseando o alcalde, a Xunta soltalle gastos que non quere aos concellos, pero iso dixen moitos eidos. No eido sanitario, no eido educativo, que yo lo explicarei, porque sosteño igual e voulles decir os motivos, ademais, o Fondo de Cooperación Local, o canon de Sogama, o canon da auga, o Servicio de Axuda no Fogar, que antes, sendo unha competencia que non é nosa, xa lles aclarei que se nos financia con 12 euros e o estamos licitando a 22, por eses moitos motivos. E hai unha frase que teño permanentemente presente, eu creo que sobre todo as rapazas do noso goberno, que nese sentido me acompañan, o saben, é que o Concello de Cerceda fai labores nos colexios que van moito máis alá do que é o mantemento. Eu nunca me queixei de que o Concello de Cerceda teña que abordar o mantemento dos colexios públicos. O que si me teño queixado é de que teña que tomar man de cuestións que teñen que ver co investimento e que foron máis que solicitadas tamén por parte das direccións e que non se acometeron. Iso sí, ahora o mantemento, por suposto, non o vou negar, pero aglomerar o aparcadoiro do colexio é mantemento? Non, non é mantemento, é fixo o Concello de Cerceda. Instalación de novo tellado na zona da aula de música? Non, é fixo o Concello de Cerceda. Estendidos de grava que se teñen feito? Non. Invernadoiros para os plans de estudios? Tampouco, é fanse. O proxecto Lupo no Celso Emilio Ferreiro? Toda a protección que se fixo no Colexio da Silva tampouco é mantemento, nin é un tema do Concello, é fíxose. Colocación de mallas a demanda, non perimetrais. Mallas a demanda, tampouco. É faise. Investimento en impermeabilizacións, tamén se fixo. En incorporación de novas proteccións, que supoñen calidade engadida máis alá do mantemento, tamén. E iso é ao que sempre me refiro. Humildemente, que sempre o trato de ser, eu creo que algo que vou dicindo, gracias a Dios, veremos mañán, pero hoxe indo sei hasta agora tamén. Se é que sí, canto supón o mantemento anual de cada un dos dous CPIs? Pois mira, o mantemento anual de cada un dos dous CPIs, se contamos o persoal laboral, e vendo un pouco as distintas circunstancias, porque non é sempre igual, porque as necesidades son variables, non é unha cifra fixa, son necesidades
que nos van chegando temporalmente, non todas xuntas. Ronda os 180, 220.000, facendo unha horquilla amplia. É unha situación de normalidade. O que gasta o Concello en educación? Máis de 400.000 euros nos últimos anos. Seguramente, como agora podo estar facendo unha trampa, que eu admito, estaremos cerca dos 500.000, que é a obra da Escola Infantil Municipal, que tamén estou metendo aí, se a quitamos, pois estaríamos falando claramente de máis de 300.000 euros. Iso asegurado. O Concello, 300.000 euros no ámbito da educación, tragos seguro ano a ano. Iso non é quen llos quite. Nas aulas de primaria e infantil, a calefacción non funciona. Cando está prevista a súa reparación? A ver, a nós o que nos trasladan, sempre desde as direccións, que estamos en contacto directo, é que no CPI si funciona, e na Silva fallaba, había un problema e foi o fontanero colocar unha peza. Por lo tanto, a nós se nos transmite algo a dirección, ou incluso se desde o Consello Escolar se quere comentar e que se nos traslade, lóxicamente estudarémolo, porque ademais nós, en todo o que teña que ver co mantemento, a vida conta de que non somos titulares do edificio, sempre nos cinguimos ao que nos marca a propia dirección do colexio, como é comprensible. En base aos probables máis de 50 anos do CPI o Cruce, cando teñen prevista a realización da inspección técnica de edificios? Non sei se ten máis de 50 anos. Eu que sei, meus pais casaron no 74, montaron a librería, e facía pouco que arrancara. Eu a verdade desconoce porque non mirei. Como poden comprender, fixeron tanto vostedes como a BNG moitos rogos e preguntas. Pero mire, a inspección técnica de edificios correspondelle ao titular, correspondelle ao titular. E o titular, neste caso, é a Xunta de Galicia. E, home, nese sentido, tampouco vamos a poñer en dúda a ver se a cuberta estaba mal e por iso marchou polo aire, porque daquela quizás houve alguén que non fixo ben os seus deberes e non foi precisamente o Concello de Cerceda, que, como ben acabo de relatar, bastante aportación fai no colexio. Humildemente, creo que nese sentido, que demos un paso adiante moi importante e teño que reconocerlo tamén ás miñas compañeiras nos últimos 4 ou 5 anos. Seguimos con mantemento, a obra de maior importe nos orzamentos 2024, rematada fará 2 ou 3 meses, como é a senda ciclista de Ribasoutas a Xermar, pois xa ten problemas de mantemento. Hai algunha vexetación nas beiras que xa está chegando ao medio do que é a senda, adxuntámoslle algunha foto. As preguntas se teñen presupuestado o mantemento necesario para esta obra e cando vai empezar o servicio. Pois miren, sobre o mantemento, pois serán as horas fundamentalmente dos operarios, e non as horas que lle vai implicar limpar a senda peonil de Xermar a Ribasoutas, que aproximadamente ten 2 kilómetros, non o calculamos, nin o imos calcular, non levamos un cálculo individualizado de cada obra que se produce no Concello canto vai ser o mantemento. Cando vai empezar o servicio? Pois mire, o servicio e esa limpeza farémola ao día seguinte de que se faga a ata de recepción, porque é unha actuación que non está entregada de momento. Está pendente facer a acta de recepción. Nós o quimos a falar coa empresa para que procedan a limpala se é posible, antes, para mellorar a imaxe. A acta de recepción é nunha data de agosto, non recordo concretamente cal, Francisco, cando é a ata de recepción? De 15 a 18. Pois a partir de aí xa entramos nós. Están de vacacións, dependemos da Diputación, que para recibir está solicitada xa hai tempo, creo que é o 15 ou 18, será o 18. Sí, é o 18. E non tiña para o 18, pero había problemas con tema de vacacións. Se non acaben está fresco. A partir de aí, tomamos nós mando o asunto e, mentras, pois, falarase coa empresa para que proceda a facer unha revisión. Última das preguntas, coincidencia das orquestas en Cerceda nas festas do Carme e o Cochiño. Case todos os anos ocorre que na segunda quincena de xuño ven a mesma orquesta 2 veces, a primeira para as festas patronais e a segunda para a festa do Cochiño. Neste caso ocorreu con Olympus. Non é que teñamos nada con respecto á orquesta, pero sí o que promovemos é a ampliación da oferta de ocio. Entón, a pregunta é, cabe a posibilidade de que o ano que ven que haxa coordinación ca Comisión de Festas para resolver este tema? Ben, isto pasou tamén noutras ocasións que a París de Noia, que estaba na Feira das Nenas, estaba no Espírito Santo, estaban todas. A mí moitas veces preguntaban, pero aí tedes seguido a París de Noia? E dicía, non, é que ten un contrato co Concello como o desbrozo ou do lixo, xa está permanentemente aquí. Pero tamén pasou na Silva, que a Silva houve no Espírito Santo, e na Feira das Nenas a Olympus.
Normalmente isto, nos representantes, que os compartimos, en certa medida, moitas veces, móvese a través de paquetes tamén. Eu non sei se vos levades fixado que é moi frecuente que nunha determinada zona que estén sempre as mesmas. Orquesta Fuego, pois en varias parroquias que circundan unha área moi determinada. Fania Blanco Show, en varias parroquias que circundan unha área moi determinada. Home, nós podemos falar. É certo que de cara ao ano 2026, nós para o Cochiño temos pechada, e dou aquí a exclusiva, que ao mellor públicamente xa teño comentado, a Orquesta Los Satélites, para min a mellor orquesta de Galicia, cunha oferta musical real, e despois tamén a Orquesta París de Noia. Entón, pero bueno, é un tema que se pode abordar, home, que se pode falar. A vida conta así desa serie de limitacións dos paquetes que antes comentei. É como, por exemplo, por que a Misión estuvo outro día en Arteixo? Porque é unha orquesta que non é daqui e tiña un desplazamento a Cerceda. Quero dicir, ese tipo de sinerxias ás veces tamén se producen. Bueno, o que está dicindo Cristina tamén é unha consideración acertada, que nós normalmente contratamos antes, iso tamén é certo. Imos cos rogos, un sobre a ampliación da oferta de ocio no Auditorio Municipal. No inverno soe haber menos oferta de ocio, polo que unha proposta que lle queríamos plantexar é que houvese sesións de cine de venres a domingo no auditorio con servicio de cafetería ata o final. Ben, mire, no auditorio no inverno é cando máis oferta hai. No inverno. No verán non hai. Hai campamento e hai a súa programación, moita menos, non? De todos modos, 3 películas en 3 días, iso pola nosa experiencia, a moito que se anuncie, non van nin vir 10 personas en cada ocasión. Iso témolo moi claro. E tamén o que imos tratar de evitar, ainda que non é o mesmo eido, na medida do posible, a vida conta da frecuencia coa que se producen no verán é pisar festas patronais. Cercanía administrativa á veciñanza de Cerceda. Por unha parte xa vimos o que é a licitación da licencia de taxi adaptado, desde o PB de Cerceda queríamos ir máis alá achegando o Concello ás persoas con dificultade de mobilidade. Para eso propoñemos un servicio de forma parecida ao SAF, donde as veciñas e veciños con dificultades de mobilidade que teñan que facer xestións co Concello, que as poidan solicitar vía telefónica e que se poida achegar un técnico municipal con un portátil e internet que axudará a persoa a facer os trámites. Queríamos plantexar o rogo para que se poida estudiar a proposta. Para todo o que ten que ver cos servizos sociais, xa van normalmente as técnicas de servizos sociais. Despois, para o resto de trámites, fai falta o certificado digital. No eido do certificado digital e de saber como proceder na administración nese sentido, nós temos un convenio co programa de administración preto de ti do goberno que tivo algunhas xornadas xa no viveiro de empresas da Cerceda. Vexo difícil, non creo que poidamos mellorar nese sentido, pero, podemos estudialo. Outro rogo é respecto á piscina da Silva. Coméntanos os veciños que na piscina da Silva soe haber xente de outros concellos que xeran un ambiente así un pouquiño dudoso e pídennos que se estudie a posibilidade de poñer unha tarifa para xente de outros concellos, polo que queremos plantexar este rogo. Ben, nós xa temos estudado, sabemos que o fan noutros concellos, pero é anticonstitucional. E os meus técnicos non me permiten facelo, porque en territorio español todos temos os mesmos dereitos e as mesmas obrigas independentemente de cal sexa a zona. Esa é a limitación que nos produce, senón non lle escapa dúbida que nós eso xa teríamos feito, xa teríamos incluído unha tarifa diferencial, xa non só polo ambiente, senón por trato máis positivo aos nosos, discriminación positiva hacia a Cerceda. Volvendo ao Cochiño, dende o Grupo Municipal do Partido Popular solicitamos que se revise o sistema de reserva de parcelas para os veciños nesta festa.
Consideramos que esa espera que se produce o xoves anterior é consecuencia dunha organización que se pode mellorar e podería evitarse sen dificultade con algo máis flexible. Propoñemos que en lugar de poñer un único día para facer estas reservas, que se habilite un lugar físico no que os veciños poidan ir durante uns días previos ou 2 semanas a ratificar, porque ao final case sempre a mesma parcela se volve a reservar ao mesmo veciño. E para non ter que estar ali esperando 2 horas e pico ou ese xoves previo, que se habilite un lugar ao que a xente vaya ou vía telemática se queremos xa poñernos modernos. Bueno, hai unha especie de comité de expertos con respecto ao cochiño, do cal normalmente eu non formo parte, eu trasladareillo para que o estudien, simplemente de deixar claro unha serie de cousas. Unha, non son leiras. Outra, hai que incintar. Un día marcar igual vai haber que ir, porque non son leiras que estén determinadas, que estén separadas. Non se pode facer uso do terreo do parque antes do xoves. Iso é moi importante. Podes esperar ao mellor hasta xoves, pero non se pode facer uso do terreo do parque antes do xoves. Se é moito antes, eu creo na bondade humana, pero como encintar hai que encintar, uns poden sacar as marcas dos outros. E iso acarrea tamén vigilancia. Despois, polo xeral, é un sistema que non nos dou problemas, non é rápido, pero é funcional, e chegou a tal punto, ainda me comentaban outro día, que xa case forma parte do ritual da festa. De feito, este ano, o xoves, houve moita xente que estivo ali nunha especie de prefesta do cochiño, aproveitando este tema. Houve tamén boas opinións xeralizadas da organización, que adoita a velas, pero eu hasta diría que este ano mellores, eu traslado para que se estudie, pero nunca tovamos un gran problema nese sentido. E o último rogo é, como pode esperar, das beirarrúas na contorna da estación Cerceda Queixas. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular, preguntamos polo estado da obra de reparación das beirarrúas na contorna da estación Cerceda Queixas e, a pesar de terse anunciado que se ían arranxar, a día de hoxe seguen en mal estado. Entendemos que é fundamental velar pola seguridade dos veciños, especialmente tendo en conta que moitas persoas baixan a diario a camiñar pola estación e pola vía verde. Ademais de imaxen de abandono que transmite esta zona. Os residentes e usuarios habituais non merecen seguir nesta situación. Se me permite un solo apunte, porque é unha nova que vivimos esta semana e non o puidemos integrar, levamos á Diputación tamén o rogo desta situación. Vostede díxome que era unha situación que a mí me preocupaba como de maneira moi persoal. E teñolle que decir algo. Preocúpame por vergoña e por responsabilidade. Vergoña, porque despois de cada pleno os veciños pregúntanme como está a situación e responsabilidade porque a estación está cambiando, como todos sabemos. Agora abriu o albergue. Hai un parque infantil ao lado. Con esta calor sofocante a xente hidrátase moitísimo. Entonces, cando chega a tarde, o sol que ven do Pau do Lobo, impide ver os coches e a xente. Os nenos teñen que subir a baixar pola carretera, porque non hai beirarrúa. A xente que vai con zumo de cebada e os nenos conviven nese mismo recorrido. Estamos cansados de ver situacións perigosas. Xa é responsabilidade. Dame igual se o arranxa unha administración a outra. Os veciños importanos pouco que non arranxe, pero ahora mismo no verán centos de persoas o fin de semana van, porque a verdad que hai unha xestión que me gusta moito do albergue, e fanse festas, e hai unha convivencia de veciñanza moi grande. Estáse volvendo unha situación perigosa. Hai nenos dun ano, de 3 anos, de 5 anos, de 8, de 13, vivindo ali. Entonces xa, non sei, tamén abriu outro bar no Pau do Lobo. A xente sube e baixa a cear, volvemos co mismo problema do sol. O menor día, Dios non o queira, toquemos madeira, tenemos un problemón. Entonces eu xa o pido por responsabilidade. Arranxar aquelo da maneira que sea a Deputación, sea, e como dices o número 1, se necesita ayuda, pídala, pero, o sea, ten que ser algo que xa, non sei que me vai contestar, pero isto xa é la desesperanza, porque é unha situación que, o menor día temos unha desgracia, porque invito a vir un sábado, cena na miña casa, se quere, e nos ponemos fuera a ver el espectáculo, porque son coches e coches e niños. É unha convivencia que non se pode hermanar de maneira saludable. Ben, eu coñezo ben a situación. De feito, vostede sabe que eu estiven ali, no seu día, con as técnicas da Diputación, que o dixen, que eu creo que a actitude complicou máis a situación do que a facilitou, e outro día con un técnico que iba de parte do Concello que elaborou un proxecto para solucionalo.
Que eu se poidera ter solucionado, xo tiña solucionado. Que ninguén se equivoque. Eu se poidera ter iso solucionado, xo tiña solucionado, porque os argumentos que vostedes esgrimiu agora son os mesmos que a primeira vez que este tema saliu a pleno, esgrimín eu. Eu dixen que aquela cuestión, por moito que fora nun vial da Diputación, era unha vergonza dentro do Concello da Cerceda. Díxeno eu xa de inicio. Ben, o que lle podo aclarar, nós estamos en conversacións coa Deputación para facer a solicitude e que nos cedan a autorización, ese permiso especial, para poder facer esa obra, que é unha obra que, en principio, dentro do que é o dominio público, iría máis ou menos ata a liña das farolas, que teñen vostedes diante das súas casas, as 3 casas. Ata a liña desas farolas é ese dominio público. Para o resto, pois, poñerémonos en contacto tamén que haberá que facer a cesión, porque hai que facer unha cesión para que, lóxicamente, se poida chegar ata o límite, porque, claro, aí temos ese entramado, o feito de que é un vial da Deputación Provincial da Coruña, o feito de que estamos agora mesmo preparando un permiso especial con ese proxecto, que ademais fora un proxecto acordado no seu día. Eu recordo estar dentro da casa da súa tía falando deste asunto. E foi un acordo que se chegou por parte de todos. E ese proxecto, para impulsalo, teñennos que dar ese permiso especial. Estamos tratando de cumplir, antes de facer a solicitude, con todo o que nos requiren para que sexa o máis rápido posible. Ese permiso chegará a esa liña de fondo e para todo o demais teremos que facer a cesión. Despois, pois agradezo o tono, eu que teño dito, en algunhas ocasións manteño, que fora a obra pola que máis preguntara, que eran 3 casas, son datos objetivos, non son opinables, son datos obxectivos, non son opinables, pois, lóxicamente, con toda a boa fe, tratarei de axilizar o máximo posible dentro do que nós podemos, porque un balón encima do ámbito da Deputación Provincial da Coruña tamén o hai, pero, claro, preguntará algunha vez máis, seguramente, porque as cousas do Palacio van despacio. E despois eu empatizo con todas as necesidades, sempre, con todas, que as súas, coas necesidades dos veciños de Virís, que viron como o Concello aprobou no seu día unha obra no Pos para asfaltar ali, e hai unha serie de buracos tremendos, e aínda se vai asfaltar este ano, e tiveron que vivir esa situación, con Sobra da Fonte, que incluso hai aí empresas con maquinaria pesada que tuvo o peor acceso de toda a zona circundante ao casco urbano durante moitísimo tempo, e aínda se lle está resolvendo agora, coa depuradora de Meirama, unha bella e lexítima necesidade que se ven solicitando e acaba de adxudicarse neste momento, e tamén con isto. Todo iso, lóxicamente, pois tamén tivo que esperar. Despois todo ese condicionante da situación que nos levou hasta aquí, pois claro que é lamentable, pero iso é algo que non me permite a min ser máis rápido á hora de abordar estas xestións. E agardemos que dentro dese permiso especial, que eu creo que non, porque xa lle anticipo que vontade política vai na haber toda, o problema neste asunto nunca foron os políticos, vontade política vai na haber toda, pero agardemos que non haxa ningún problema. Supoño que non. Nós vamos a facer ese permiso especial, despois falaremos para as sesións, eu penso que tampouco vai haber ningún problema, e pouco máis, non teño moito máis que engadir ao respecto, pero simplemente eso, no seu día, o ámbito dentro do cal eu me defendín é desde o punto de vista de que se estaba preguntando se incitar á Diputación. E a Diputación, pois, nesto tiña unha responsabilidade, como ben teño descrito, e nese sentido non gastei nin 10 segundos en tapalos, nin en defendelos. Sempre fui moi claro ao respecto. E que era unha vergonza, xa o dixen eu dentro un primeiro momento, que trataremos de resolvelo, sí. Que hai que esperar, sí. Que esperar desespera, sí. Saben os veciños da estación, e saben os de Virís, e saben os que antes citaba da Sobra da Fonte, e saben os das Tande, sabémoslo todos e todas. Entón, nese sentido, pois, a miña disposición, e digo yo, con todo o cariño do mundo, ademais, de verdad, vai na ter toda. Non hai alusións. Pasamos aos rogos e preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Por diante hai 3 casas. Despois, por Sobra da Fonte, tamén pasa moita máis xente. Por Sobra da Fonte tamén pasa moita xente para o polígono, moita máis da que vive ali. Rogos e preguntas. Bom, creo que lle falei ben, se non lle vale. Pasamos aos rogos e preguntas do Bloque Nacionalista Galego. É que é verdad, pero vamos a ver, non lle falei ben. Pero non son soberbios, son enormemente humilde. Pero non engancha, home, porque lle mostrei unha boa disposición. Ao final o que está demostrando é o seu nivel de testarudez que lle xogan contra politicamente. Non, absolutamente, que llo digo eu que sí. Estou mostrando a boa disposición e ainda así a actitude podemos ver todos.
Entón, eu xa non sei que máis teño que decir. Pasamos aos rogos e preguntas do Bloque Nacionalista Galego. En múltiplos concellos da contorna como Ordes, Colleredo, Carballo ou Carral existen escolas municipais de música, programas formativos para nenos e nenas en horario extraescolar e propostas para adultos, favorecendo así o acceso universal á educación musical. A música non só é unha disciplina artística, é tamén unha ferramenta de cohesión social, de desenvolvemento cognitivo e emocional. É unha forma de participación cultural. Que accións concretas ten previsto desenvolver o Concello de Cerceda para fomentar e garantir o acceso á educación musical da súa veciñanza, especialmente a través da creación dunha escola municipal de música, do aproveitamento de espazos públicos en uso para aulas ou locais de ensaio e da programación de actividades musicais dirixidas á mocidade e ás persoas adultas? Boa noite. Aquí no Concello... Que te reis? Aquí no Concello xa tivemos escola de música, é verdad que ao final de todo, bueno, pois non sabemos tampouco moitos motivos, pero empezou a haber menos nenos. Había baile, canto, había tamén para aprender a tocar instrumentos. Era unha actividade bastante máis cara que as que se están realizando agora, co cal, bueno, pois ao final desapareceu esa actividade. Non quere decir que se hai peticións, pois que non se volva a poñer. En canto a actividades musicais dirixidas á mocidade e a persoas adultas, tampouco é que haxa moitas peticións, pero sí que é certo que algunha das que houve, tipo acordeón, que se están realizando. Entonces, se hai peticións, estudiaránse o tema. Idiomas que durante anos permitiron que mozos e mozas de Cerceda participaran en estadías lingüísticas no estranxeiro. A día de hoxe a continuidade destas bolsas é incerta ou inexistente. Por outra banda, outros concellos apostan por crear campamentos internacionais, intercambios con vilas de outras zonas de Europa ou programas locais de achegamento. Está o Concello de Cerceda a promover ou a estudar iniciativas propias para fomentar a aprendizaxe de idiomas entre a mocidade, como campamentos con presenza de falantes nativos, convenios con vilas irmandadas ou novas bolsas locais? En caso de non existir xa estas iniciativas, ten previsto poñelas en marcha para suplir a carencia actual de oportunidades neste ámbito? Ben, sobre as bolsas para aprendizaxe de idiomas, voume cinguir o que nos envía neste caso a ADL, que con relación ao Plan Miner, evidentemente, ao non estar vixente, desapareceu o programa de bolsas de idiomas. Pero para a aprendizaxe de idiomas hai numerosas convocatorias públicas. A Xunta de Galicia ten a convocatoria Galemundo, e o Goberno Central saca todos os anos varias convocatorias de inmersión lingüística, tanto en niveis de estudos obrigatorios como posobrigatorios. Por outra banda, o Concello colabora cos centros educativos nos diferentes proxectos europeos nos que participan. O CPI o Cruce xestiona varias iniciativas deste tipo de intercambios con outros países europeos. Fai uns anos tivemos un programa Erasmus Plus e non foi nada doado sacalo adiante. Resultou complicado cubrir as prazas e facelo viable, non palpamos un gran interés, pero bueno, estudiarás, o que sempre decimos. A mocidade de Cerceda non conta con espazos municipais específicos para actividades creativas, culturais ou deportivas alternativas. Non existen locais públicos habilitados como salas de ensaio para grupos musicais, nin se modernizou o skate park, actualmente en mal estado ou é potencialmente perigoso. Ademais, a pista de tenis situada detrás do auditorio prácticamente en desuso podería ser reconvertida en espazo deportivo de maior utilidade. Vai o Concello a cometer un plan específico para a dotación de espazos de lecer e creación xuvenil que inclúa a habilitación de locais de ensaio gratuitos ou de baixo custo, a reforma do skate park municipal e reconversión de infraestructuras infrautilizadas en zonas deportivas atractivas para a mocidade, por exemplo, como canastras e propostas como torneos de baloncesto de 3x3? Vamos a ver, para o ámbito do skate park estamos estudiando outros usos sustitutivos e máis seguros, dada a situación na que está neste momento. Para a pista de tenis, nós temos neste momento un proxecto para facer un gimnasio novo na nave, teño comentado públicamente, haberá que ver a maneira de desatascalo e darlle para diante, e tamén unha rehabilitación da propia pista de tenis, que así se nos pediu. E polo demais, leo a lista de actividades infantís, culturais e deportivas, que é o baloncesto no pabellón municipal de Cerceda, o judo no edificio central social O Moucho, gimnasia rítmica no pabellón municipal de Cerceda,
patinaxe artística no pabellón municipal de Cerceda, Peque Baile Cerceda, pabellón municipal de Cerceda, manualidades no edificio do Centro Cívico, manualidades na Silva, inglés edificio Centro Cívico, cociña infantil edificio Centro Cívico, pádel infantil pistas de pádel de Cerceda e a escola de fútbol complexo deportivo Roxo. Noutros concellos da comarca observamos campañas culturais de verán con propostas diversas, concertos, teatro, cine ao aire libre, actividades infantís e festivais. En Cerceda, porén, a programación cultural de verán semella inexistente ou pouco visible. A cultura, alén de ser dereito cidadán, dinamiza a vida social, potencia o comercio local e xera identidade. Cal é a programación cultural oficial do Concello de Cerceda para este verán? Por que non se difunde de forma clara a través dos medios institucionais e cal é a xustificación da escasa actividade cultural pública no actual período estival? Bueno, que non haxa máis programación no verán, ben un pouco derivado ao que comentaba antes o alcalde. Pola semana existen os campamentos nos que se realizan actividades culturais, deportivas e tal, e os fins de semana coincídenos prácticamente sempre con festas parroquiais, co cal pisarnos uns aos outros pois tampouco é de agrado para nadie, porque realmente sí que é certo que a veces quixemos poñer algún tipo de actividade e coincidíanos cas festas, temos falado incluso pois ao mellor ou cos concejales ou mesmo cos comisións para ver si eso influye, realmente influye, non? Co cal non nos podemos pisar. Despois, ahora mesmo temos pendente 2 películas ao aire libre, unha o 9 de agosto e outra o día 23, que esta sería no Xalo, e creo que que se difunden na radio, na televisión, por temas de redes sociais. Eu creo que un pouco o problema non é ese, non? É o que estamos dicindo, que hai moitas actividades, a xente tamén aproveita pois para ir cos rapaces á playa e así, bueno, intentamos poñelas tamén tarde, pero no verán tampouco é que nos exijan moitas actividades porque xa hai que facer. E nada máis. O deterioro de algunhas estradas e camiños do termo municipal de Cerceda é evidente, especialmente en zonas rurais e accesos secundarios. A ausencia dunha planificación clara provoca que as actuacións se realicen con criterios pouco visibles ou sen coordinación. Conta o Concello con plan director ou estrategia de mantemento e mellora das estradas municipais? Se é así, cales son as prioridades actuais, o orzamento destinado e os prazos previstos para as actuacións máis urxentes? Bueno, compartirá comigo que a exposición de motivos é moi xenérica. Zonas rurais, accesos secundarios, están mal, especialmente, non citamos ningún en concreto. Conta o Concello cun plan director ou estratégico de mantemento e mellora das estradas municipais? Pois mire, o POS, que o traemos aquí a miúdo, o orzamento, cando conseguimos subvencións do Agader, outras moitas subvencións que non van por esas líneas e que non teñen que vir a pleno, e ese é o plan que temos, o que sempre tivemos, que é un criterio político. Non sei, que non contan con plan director. Non contamos con plan director, nin imos contar con plan director do momento. O alcalde anunciou nas súas redes sociais persoais unha reforma do campo da Feira de Cerceda. Porén, non se publicou información oficial no sitio web do Concello nin se convocou reunións informativas abertas á veciñanza. Pode o Goberno Municipal explicar en que fase se atopa o proxecto de reforma do campo da Feira? Vai abrirse un proceso participativo para recoller achegas veciñais? O alcalde non anunciou nas súas redes sociais unha reforma do campo da Feira de Cerceda. O alcalde compartiu unha infografía dunha obra que xa iba máis que anunciada no pleno, plan de obras e servicios do 25 onde se aprobou, e noutras comparecencias públicas. Compartiu unha infografía, non foi un anuncio. Nunca facemos anuncios tan churreros sobre un tema tan estrutural. Pode o Goberno Municipal explicar en que fase se atopa o proxecto da reforma do campo da Feira? Pois esperando polos fondos da Diputación, dentro do que son os trámites normais do plan de obras e servicios. Vai abrirse un proceso participativo para recoller achegas veciñais. Aí tivemos en consideración todo o que xa se foi recollendo. Moitísimas conversas, por exemplo, que a Comisión de Festas, pero non só, todo o que se foi recollendo. Agora, un proceso participativo, público e aberto, o meu modo de pensar sobre a maneira de facer unha obra.
Sobre a maneira de facer unha obra, nós non coímos abrir. Poderemos chegar a nun día cunha determinada cantidade de fondos someter a ditame da veciñanza se queren facer unha obra ou outra. Categórica e pechada, que se poida comprobar. Pero claro, abrir o melón das consideracións de cada quen, home, se eu ao mellor, cando Evencio peatonaliza en Carballo, yo vise facer, pois ainda tiña unha idea da que tirar, pero teño a sensación de que está peatonalizando en Carballo e consulta pública á veciñanza non lle fixo ningunha tampouco. No período electoral podía ir aprendendo algo de Carballo. No período electoral, o abastecemento de auga á parroquia do Xalo foi unha das promesas destacadas polo actual goberno municipal. A día de hoxe, a veciñanza continúa con restriccións e falta de información sobre avances. Que pasos concretos deu o Concello de Cerceda desde o inicio do mandato para dar cumprimento á promesa de levar auga ao Xalo? Está en marcha algún proxecto técnico ou existen negociacións con Conventinas Renovables ou coa Xunta para executar esta obra? Cales son os prazos e responsabilidades asumidas por cada parte? Mire, fago unha corrección. De Carballo teñen que aprender vostedes, non nós. A diferencia está aí. Cada quen que o revise. Eu, lóxicamente, mirarei o que fan os da nosa corda, non os da contraria. Se Carballo está o bloque como está, en Cerceda está como está, revise vostede, que eu electoralmente estou moi parecido. Despois, a pregunta 7, do tema do convenio. Nós o que levamos no programa foi que temos un precepto sempre presente nas axendas de negociación coas distintas empresas, que era aportarlle a auga á urbanización do Xalo, porque é unha urbanización privada. E, polo tanto, ten que facerse, de momento, dende os fondos do mercado, desde os fondos privados, non desde fondos públicos. Xa temos que adaptarnos ao mercado conocedores da tardanza deste trámite e sabedores tamén de que é un paso moi importante, non nos equivoquemos. Eu aí podo lerlle o convenio, o que di con respecto a ese tema, di: asimismo, como parte de las actuaciones citadas, Coventina se compromete a sufragar todos los costes de un nuevo e integral sistema de abastecimiento de agua al núcleo de Xalo desde el depósito superior que construirá como parte de las instalaciones. El sistema se consensuará con el Concello, que será el responsable de definir los criterios de diseño y de supervisar su proyecto y ejecución, que en todo caso deberá contar con su aprobación y recepción final. En esta línea de colaboración, Coventina elaborará un proyecto técnico de la citada actuación en un plazo de 6 meses desde la firma del presente acuerdo. O lago das Encrobas presenta un valor ambiental, paisaxístico e recreativo crecente, ao tempo que existen proxectos industriais en marcha como a hidroeléctrica. A falta de regulación clara pode derivar en conflitos ou en deterioro do ecosistema. Como pensa o Concello de Cerceda garantir a convivencia equilibrada entre os usos industriais e os usos recreativos e de ocio no lago? Existe un plan de ordenación específico da zona e, por outra banda, o lago conta cun plan de emerxencia en caso de accidente, incendio ou vertedura? Bueno, é unha paraxe única, estratégica, o cal afonda na necesidade de conservación, iso temos moi presente. Os proxectos industriales aos que antes facía referencia enfócanse en base a actos reglados e os estudos de impacto ambiental hoxe en día teñen un nivel de vigilancia, de control moito máis alto que antes e nós tamén seremos vigilantes. Con respecto ao plan de emerxencia, é de dominio público hidráulico, é de Augas de Galicia, que é quen elabora e implementa ese plan de emerxencia ante calquera problema dos que relatou que se poidera producir. Dito iso, pois nós colaboramos e participamos en todo canto dende ali nos requiran. A continuación das obras de saneamento dende a Picota a Gándara leva anos en proceso. Non está claro se estas obras incluen finalmente a instalación dunha depuradora ou que solución técnica se contempla. Que obras concretas se están levando a cabo en Meirama en materia de saneamento? Está prevista a construción dunha depuradora nesta parroquia? De non ser así, que tipo de sistema de tratamento de augas contempla o Concello e en que prazos? Ben, no pleno do pós do 2023, que supoño que estaría presente, non o recordo, aprobouse a depuradora de Meirama, nun proxecto de máis de 100.000 euros, que xa está contratada. Entón, si se vai facer a depuradora.
Xa se aprobara anteriormente de estar vostede aquí. E nunca se fixo. O Menhir do Caroliño foi visitado por varios arqueólogos, pero segue sen estar catalogado oficialmente. A súa protección podería afectar a planificación da balsa prevista no proxecto de hidroeléctrica, ao tratarse dun humidal con valor ecolóxico. Que xestións fixo o Concello para solicitar á Xunta a catalogación do Menhir do Caroliño? E que argumentos dá a Xunta para non telo feito ata agora? Vai o Concello insistir ou promover accións para salvaguardar este elemento patrimonial? Mire, Beatriz Mato, que se fixo case máis famosa en Grinalia que a de conselleira, fora unha conselleira que tiña unha boa relación co meu antecesor. E cerrárase a facer un convenio nun proxecto que se aprobara aquí para facer unha depuradora en Meirama. Cando veu Étel Vázquez, que era un pouco menos agradable, pois o que considerou é que dende a súa consellería, obras de depuración a concellos naquel momento, en convenios dese tipo que non iba a abordar. E por iso quedara na palestra, non por ningún outro motivo. Porque naquel momento quen o iba a cometer e como o iba a cometer era tal e como lle estou dicindo. Despois, sobre o Menhir do Caroliño, solicitouse información, será a Xunta que dictamine, pero, bueno, eu tratarei de preguntar sobre a súa dimensión e a súa relevancia. E digo honestamente, eu marquei palabras clave de conversas que teño mantido no seu día que se nos trasladara no ano 24, é que estas, bueno, son outras fotos do Menhir, que consta aquí, nestas fotos, forma parte dun conxunto de pedras de certo porte que aparentemente foron trasladadas dende outro sitio. Están no medio dunha plantación de eucalipto. Algúna ten marcas de ferramentas modernas de canteiría e a do Menhir, en concreto, ten na parte inferior unha cara sen apenas musgo, probablemente como consecuencia dun corto ou rotura dun fragmento ao desprozala. Con isto quero dicir que probablemente se trasladaron aquí dende outro punto hai algún tempo, pero, dende logo, o conxunto foi manipulado en épocas modernas. Eu profundizarei sobre iso, porque tamén eu admito que eu, neste tipo de asuntos, non son erudito. Os torreos que rodean os camiños de servidume pertencentes á Naturgy, así como o Pazo das Encrobas, presentan signos de abandono. A limpeza e o mantemento destes espazos teñen implicacións para a seguridade, o medio ambiente e o patrimonio. Quen é o responsable da limpeza dos terreos de Naturgy? Está o Concello a vixiar e exixir esas responsabilidades? Existe un plan de conservación ou restauración para Pazo das Encrobas ou está previsto que entre nun proceso de deterioro irreversible? Quen é o responsable da limpeza? Limeisa. Está o Concello a vixuar e exixir esas responsabilidades? Sí. Existe un plan de conservación ou restauración para o Pazo das Encrobas ou está previsto que entre nun proceso de deterioro irreversible? É unha propiedade privada, de momento. Conocemos o estado do edificio, estivéramos non fai moito, estaba en boa situación. Internamente tamén é certo que sufriu últimamente procesos de vandalismo, pero, bueno, andaremos aí encima tamén. Teñen moito terreo e, desde logo, teñen que atendelo. O proxecto eólico Os Teixos queren instalar en varias parroquias do Concello de Cerceda e inclúe tanto as áreas xeradoras como as infraestructuras de evacuación. O Concello expresou dende o principio a súa intención de formular alegacións, pero o proceso continuou con trámites técnicos e modificacións de documentación por parte do promotor. Podería o Concello informar de forma actualizada en que fase se atopa actualmente o procedimento administrativo do Parque Eólico Os Teixos? Presentáronse finalmente alegacións formais por parte do Concello? En caso afirmativo, cales foron os puntos concretos defendidos? Ten previsto o Concello realizar algunha actividade de información ou participación pública para a veciñanza afectada polo poligonal do parque? Existe intención do Concello de reclamar ante a Xunta ou outros órganos superiores ou mesmo de promover accións legais no caso de que persistan impactos non atendidos polas alegacións? Ben, vou ir respondendo un pouquiño a todo. Eu creo que igual hai unha equivocación, podenlle consultar ao longo da tarde de hoxe, que non é Teixos, que é o Seixo. Claro, Teixos era o de Naturgy, que no seu día que era, este é da empresa de Villarmir, que non recordo agora como se chama, que ten dentro do sector da eólica, é un proxecto de 77 megavatios, polo tanto, é de tramitación estatal, iso sempre é un pouco máis garantista á hora de obter pois, as autorizacións
administrativas previas e os estudos de impacto ambiental. Eses son trámites que, como mínimo, van levar un ano ou dous. Son 11 aeros os que van en Cerceda. A 50 metros terían que ser, por tramitación estatal, a 500 metros de vivendas illadas, ou núcleos non delimitados, e 150 por 5, que é o buge multiplicado por 5, 750 aproximadamente, a núcleos si delimitados. Nós estamos formulando alegacións, facendo fincapé, sobre todo, na línea de alta tensión, porque a menos de 200 metros dos núcleos delimitados e a menos de 100 metros dos núcleos non delimitados e das vivendas, polo que antes decía, sombras, ruídos e saúde pública, consideramos que non é o máis adecuado. Despois tamén se están facendo os informes perceptivos, que, como ben sabe, eu a nivel de informes xa non podo meter man política, será o que cada técnico, en función dos seus coñecementos, pois queira informar. Pero, en base ás alegacións, si estamos traballando, sobre todo, nesa línea. Despois, cando di, en que procedimento administrativo está? Pois en información pública, de informar, pois nós a quen veña, lóxicamente, informámolos. Se isto, pois, adquirida máis dimensión, pois pódese mirar, pero nós, dentro do Concello, a quen veña, sempre tratamos de darlle unha resolución, e se non é así, invito, ademais, a cada veciño que toque a miña porta, a porta do noso despacho. Existe intención do Concello de reclamar ante a Xunta ou outros órganos superiores ou mesmo de promover accións legais no caso de que persistan impactos non atendidos polas alegacións? Verémolo. Bueno, pois nada máis. Levantamos a sesión. Boa noite a todos e a todas.